Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, coa revista número 16, seguindo a rigurosa quenda da edición, estes minutos da madrugada do día en que celebramos ter unha carta magna que asegúranos ter uns dereitos que desgraciadamente aínda non teñen todos e todas, toca adicar a dous compañeiros de nós, a xente do redor. O primeiro de hoxe é Félix Álvarez Rodríguez, que dende Louredo unha vez máis nos conciencia do respeto, no respeto e conservación das inmensas riquezas do noso rural. Nesta ocasión, con músicas recollidas de algunhas parroquias que titula Notas sobre papel dende unhas tradicións musicais do rural. Por outra banda, temos ao noso poeta amigo galego de ultramar, Xosé Arsenio Casmartiño Novoa, que dende Colombia nos regala o seu poema Auga, co que nos fala de un xeito tan agarimoso de algo tan imprescindible como é o líquido elemento. De Félix Álvarez Rodríguez de Louredo, notas sobre papel dende unhas tradicións musicais do rural. Que alegría ver como parte da nosa tradición oral se plasma en papel e pode comunicarse ao resto do mundo dunha maneira comprensible. O caso é que me atopo moi alegre por dous cantos que se repiten en momentos moi concretos do ano e que pertencen a dúas parroquias do rural lourensán. Pasan a ter unha partitura lexible, actual e presentable. De feito, con estas páxinas que os amigos da revista me regalan, as que inauguran a presentan en sociedade como se merecen. Agardo que esta sexa a primeira dalgunha que outra presentación máis, porque a idea é dar a coñecer estas notas sobre papel para darlles un novo pulo e lanzalas pola redondez do mundo adiante. Queridos amigos, terminade de ler este delicioso artigo e cantar as cancións que nos pon o querido Félix neste regalo que nos fai na revista número 16. Gracias, Félix. Por outra banda, temos ao noso querido poeta e amigo Xosé Arsenio Casmartiño Novoa, que dende Colombia nos envía este precioso poema Auga. Auga bendita que nos purificas, auga fresca que a sede nos quitas, auga doce dos nosos ríos, auga salgada dos nosos mares. Auga, oxalá que non nos faltes, a pesares do que te desperdiciamos. Auga de chuvia que regas os campos e que es ouro para as nosas colleitas. Auga dos nosos ríos e regatos para bañarse cans e gatos. Auga para no verán relaxarnos en praias, piscinas e fervenzas. Auga de Romeu para curar males. Auga de tila para tranquilizarnos. Auga das purgas e do tinteiro para as doencias mellorarnos. Auga para escaldar os grelos e para cocer lacón e patacas. Auga para cociñar o polvo e tamén para asustalo. Auga para lavar a roupa e tamén para bañarnos. Auga para navegar por ríos e mares. Auga para afastar os nosos pesares. Auga que apagas os lumes e queiman os nosos montes nos veráns de todos os anos por culpa do desalmados. Auga que nunca nos vayas faltar. Sen ti non podemos vivir, diso nos temos que concienciar, sen ti nesta terra non podemos morar. Grazas, Xosé Arsenio.